En la ventana de Galicia, en este programa especial con motivo de la campaña electoral, hablamos hoy de regeneración democrática. A lo largo de toda la legislatura nos hemos ocupado en numerosas ocasiones de diferentes casos de comportamientos cuando menos irregulares en las diferentes administraciones. En los juzgados continúan abiertos casos sobre corrupción y el comportamiento de los dirigentes políticos ha sido puesto bajo sospecha. Es verdad que en esta legislatura se han tomado medidas, iniciativas para hacer frente a alguno de esos casos. Enseguida iniciamos el debate. Antes, un par de pinceladas con Marcos Sanluís. Buenas tardes, Marcos. ¿Qué tal, Aida? Los casos de corrupción en Galicia han afectado especialmente a los ayuntamientos gallegos, no tanto a la Xunta, pero la oposición ha querido poner el acento en lo que ya se conoce como las amistades peligrosas de Feijóo. Porque aunque el presidente no quiso dar explicaciones en el Parlamento de Galicia, amigo de Feijóo habría sido Pachi Lucas, considerado por la investigación como el conseguidor de la trama Z, la trama que presuntamente incurrió en fraude en cursos de formación. El supuesto cabecilla de esa red, el empresario coronel Gerardo Crespo, decía que Pachi Lucas podía abrir puertas en la administración gracias a su amistad con el presidente de la Xunta. La otra amistad peligrosa de Feijóo habría sido Marcial Dorado, auténtico quebradero de cabeza para Feijóo tras aparecer la fotografía que lo mostraba en un barco con el que fue primero contrabandista y después narcotraficante. Pero Feijóo aguantó el chaparrón y hoy aspira a su tercera mayoría absoluta. Peor suerte corrió José Ramón Gómez Besteiro, llamado a ser el candidato socialista y que se quedó en la cuneta política por la investigación de la jueza Pilar de Lara en la llamada Operación Pulpo. Frente a la corrupción, la transparencia. El pasado mes de marzo entró en vigor en Galicia la Ley de Transparencia Informativa y Buen Gobierno, que establece, por ejemplo, que los altos cargos deben hacer público su patrimonio o que no pueden tener dinero en paraísos fiscales. La ley se aprobó con los votos de PP y PSDG y la abstención de AGE y el BNG al entender que la norma se reserva mecanismos para que la Xunta pueda evitar información requerida por los ciudadanos. El propio Colegio de Xornalistas de Galicia acaba de reclamar a los candidatos que se comprometan a una mayor transparencia informativa si llegan a la Xunta. Luz y taquígrafos, como se decía antes, para obligar a los políticos a cumplir la recomendación que un exdirigente popular lanzaba a sus compañeros con cargo. No hagáis nada que no os gustaría que se publicase. Saudamos a Xosé Luis Rivas Mini polo BNG, boas tardes. A Carmen Santos por En Marea, boas tardes. Boas tardes. Polo PSDG PSOE Juan Diz Villoslada, boas tardes. Hola, boas tardes. Javier Dorado do Partido Popular que está en Vigo, boas tardes tamén. Hola, moi boas tardes. Decía o meu compañeiro Marcos Sanluís, non hagáis nada que nos gustaría que se publicase. Fai falta regular o comportamento dos políticos, Carmen? Absolutamente. De feito, levamos uns anos de que estamos sofrindo un auténtico bochorno de casos e casos de corrupción, de mala xestión, de falla de transparencia nas contas públicas, nas contas dos políticos, non solamente en Galicia, sino a nivel estatal, por todas as comunidades autónomas e por todos os territorios, dende Valencia, Cataluña, Madrid, Andalucía, as Illas Baleares e a propia Galicia, o que nos demostra é que un problema estructural gravísimo e que ainda non é unha cuestión de atacar a unha sola organización, pero que o Partido Popular xa está incluso imputado polas súas actividades como se fora unha organización que está delinquindo, é algo coñecido por todos e todas, o cal demostra que os mecanismos de control teñen que ser duros e estrictos con respecto a isto, porque a cidadanía está absolutamente conmocionada. Hai que regular o comportamento dos políticos, Mini. Oi, por suposto. É dicir, o que pasa é que a corrupción é do sistema en sí, é dicir, estamos nun sistema democrático que procede dunha transición que, en vez dunha transición, é unha continuidade do franquismo, dun sistema corrupto, e está amparado precisamente por un partido, basicamente, que ten a corrupción en sí, non? É dicir, ten unha corrupción estrutural. Pero casos de corrupción danse en moitos partidos, non só en un partido. Por tanto, entendo que hai que tomar medidas para previr a corrupción, máis que para loitar contra ela, Juan. Sí, bueno, efectivamente, eu creo que hai que regular con elementos importantes de exemplaridade pública, de transparencia e de maior participación cidadá a todos os comportamentos que podan ser absolutamente, vou non dicir así, indecentes ou non aceptables por parte da sociedade. É certo que vimos dunha transición e é certo que en ese sentido, pasados todos estes anos, é necesario facer un esforzo adicional por repensar o modelo para avanzar
con maiores dosis, como dicía, de transparencia, e aí quero lembrar que no ámbito de Galicia o PSDG foi o pioneiro en poñer en marcha a nivel de todo o Estado unha lei de transparencia bo goberno, e en ese sentido ese compromiso creo que temos que afianzalo de novo, porque Javier. está bastante deteriorado. Bueno, pues efectivamente a nosa idea de campaña é precisamente falar cos feitos, ese noso discurso, e por suposto nos recoñecemos que unha das maiores inquedanzas políticas que teñen os galegos é a loita contra a corrupción no ámbito político. Nos consideramos que a mellor aval e a mellor compromiso que pode ter un partido político é amosar que é o que fai cando está no goberno. En este caso, os 4 anos de goberno do Partido Popular e de Alberto Núñez Feijóo se traducen nunha nova lei de financiación de partidos políticos que impide que calqueira persoa xurídica poida financiar a un partido político, máis estricta da que se fai a nivel nacional, unha lei de servicios xurídicos para que ningún cidadán pague cos seus impostos a asistencia xurídica dun corrupto, unha reforma da lei de Consello de Contas que precisamente que faga é fiscalizar moito mellor as administracións públicas e, por suposto, unha lei de transparencia e de bo goberno que é a máis exixente que hai en toda España. Creo que esos son os bons feitos e eso, finalmente, é o balance do que pode ser un goberno que loita realmente contra a corrupción como é o de Alberto Núñez Feijóo. Bueno, iso é o que fixo, dixo o Partido Popular ao longo desta legislatura. En calqueira caso, estamos diante dunha nova convocatoria electoral. Carmen, que propón en Marea para loitar contra a corrupción? Bueno, pois principalmente hai unha lei que nós consideramos que é fundamental porque, ademais, me fai gracia o de falar dos feitos cando a cidadanía percibe absolutamente todo o contrario e que a proliferación dos casos de corrupción do Partido Popular non lle deberon de funcionar nada ben todas estas medidas durante os 4 anos porque foron un goteo constante no municipal ata as deputacións de imputados tras imputados, así que deben de cambiar as súas propostas porque non lle funcionan en absoluto. Nós queremos ir á raíz do problema. Por eso propoñemos unha lei galega de lobbies. É dicir, o que pasou neste país é que cando se priorizaron os intereses de empresas, de multinacionais e de partidos aos intereses da cidadanía, a través dos contratos das administracións públicas, principalmente, é cando se caeu en corrupción. Entón, nós o que propoñemos é que as empresas, fundacións ou os medios de comunicación non poden ter baixo ningún concepto máis influencia que os cidadáns e os intereses de cidadáns nas propostas e na execución das políticas públicas. Entón, esta lei é o que vai a facer é que sexan transparentes as reunións entre os distintos encontros e, ademais, das conclusións destas reunións entre os altos cargos da Xunta e o que serían as grandes empresas, porque, ademais, así se evitaría o que son as chamadas mal coñecidas portas giratorias que tanto dano están facendo ao país, que explican tantos casos de corrupción e, ademais, impulsar un observatorio autonómico independente para avaliar estas políticas públicas e analizar un por un estos contratos e esta posta en práctica das políticas públicas. Juan, que propón o PSDG? O PSDG, entre moitas outras cuestións, pois está propoñendo un punto que outro día o noso candidato Xaquín Fernández Leiceaga poña encima da mesa, que era, en primeiro lugar, empezar pola limitación de mandatos. El puso na mesa a limitación de mandatos de 8 anos. Creo que sería un dato importante, un compromiso importante para non estar observando como actualmente pois candidatos como poda ser o señor Feijóo pois están sempre nesa dúbida se me presento ou non me presento, continuo ou non continuo. Que hai que establecer un límite de mandatos. Unha limitación de mandatos que só afectaría ao presidente da Xunta ou tamén os deputados? Eu creo que neste caso estamos falando máis de mandatos no ámbito executivo. Quero dicir, o ámbito do mandato parlamentario ten un componente distinto e creo que no ámbito do legislativo, do Parlamento, debería chegar a un acordo, un consenso das forzas políticas neste sentido. Nos, por outra parte, como decía, trataríamos sempre de revitalizar o que foi a primeira lei de transparencia do goberno que puso en marcha 2006 Emilio Pérez Ouriño e tocar 2 ou 3 aspectos da vida parlamentaria que consideramos moi relevantes. Primeiro, creo que seguindo a estela de países máis avanzados, de países nórdicos, temos que poñer en marcha unha lei de consultas de Galicia. Creo que a cidadanía é máis que madura para poder opinar sobre moitos dos temas que a veces están na xenda política. Entón, abogaríamos por establecer a posibilidade de poñer en marcha unha lei de consultas. Consultar tamén, os cidadáns sobre os temas máis importantes, digamos, non? Sí, que afectan... efectivamente, porque temos o que a lei de 2015, bueno, pues, de iniciativa legislativa, pero que está moi encorsetada por un número de firmas, que é un tema que habería que revisar. Hai materias que non son obxeto de iniciativa legislativa popular, por eso tamén abogaríamos por revisar ese marco legislativo, pero por poñer en marcha unha lei de consultas. Nos parece tamén moi importante
o que incrementar as dosis de transparencia pública. En ese sentido coincido tamén con Carmen en que é necesario establecer un sistema de control e de registro do que son os grupos de presión, do que son os lobbies, e de incrementar necesariamente a objetividade no reparto das subvencións públicas. Mini, que propongo BNG? Vamos a ver. Eu penso que nestes momentos hai un montón... no, hai un resumido. Resumido non, eu non falei prácticamente nada, eu son bastante Veña, que propongo escueto. bloque. A ver, eu quería decir que nestes momentos hai bastante xente que se está rindo de nós, porque todo o que acabamos de formular é papel mollado. É dicir, na práctica, todos sabemos que todo o mundo participou, é dicir, hai un montón de xente que participa neste sistema. Este sistema está corrupto, está podre por dentro por sí. É dicir, empezamos polos concellos e é así. É dicir, todo o mundo sabe que hai 3 empresas para determinadas obras que se reparten. É dicir, isto funciona así e é legal. Entonces, si isto é legal, que será o ilegal? É dicir, todos sabemos que hai conseguidores, isto sábese, vox populi, e ademais hai xente que participa e que fachendea desto na taberna, nos círculos máis ou menos públicos. Entonces, o que está podre é a democracia, o que hai que reformular é a democracia, o sentido democrático da vida e o sentido democrático da política. É dicir, participación, non simplemente votar, sino que hai que buscar canles en que a ciudadanía poida controlar non aos políticos, sino a política. E estamos falando non de leis que quedan moi bonitas e que logo resulta que son papel mollado. E este é o gran problema. O problema é este, o problema son as portas giratorias, o problema son os conseguidores, o problema é que o negocio nestes momentos na nosa sociedade é o que prima. E se prima o negocio, estamos falando de lei da selva. E a lei da selva consiste en apáñate como poidas e tira por onde poidas mentres non te pillen, e se te pillan, se tes influencias suficientes, podes correxir o xuízo ou podes facer que o sistema judicial, que tamén está como está. Pero haberá que empezar pola legislación ou non? Haberá que empezar por tomarse en serio a democracia. E para tomarse en serio a democracia temos que tomarnos en serio os tempos de debate político. Temos que tomarnos en serio un montón de historias, pero un montón de historias. Bueno, con todo respeto, Mini, eu creo que para tomarse en serio, primeiro termo, a democracia, primeiro que non se debe dicir é que unha lei é papel mollado, porque as leis non son papel mollado, son o resultado da vontade dos cidadáns representadas nos seus representantes públicos que nese caso forman parte do Parlamento de Galicia. Eu gostaríame, neste caso, destacar unha lei que pon a Galicia a vanguarda da participación cidadá, como foi a reforma de lei de participación cidadá, que fai posible que precisamente se reduzan o número de firmas necesarias para que haxa iniciativas legislativas populares, eso que facía antes referencia ao representante do PSDK, ou sexa unha realidade. Esa modificación foi feita aí moi pouco tempo, sí. Efectivamente, e xa tivo resultados. Non se de ser papel mollado, xa tivo resultados inmediatos. No último ano xa se aprobaron 2 leis que procedían de iniciativas legislativas populares, como foi a Lei de Garantías Sanitarias e a Lei de Aproveitamento da Lingua Portuguesa. Por lo tanto, a cidadanía non se lle pode dicir que as leis que se aproban no Parlamento son papel mollado, porque eso sí que é unha falta de respeto á democracia e a que a xente vota cada vez que acude ás urnas para escoller a seus representantes públicos. Javier, eso é como ti decías, se aprobou hai uns meses no Parlamento de Galicia, que habería que profundizar en medidas, en iniciativas para afrontar os casos de corrupción e para tratar de evitalos. Por supuesto, eu creo que non hai que deixar de ser dirixente na loita contra a corrupción. Nós, dende o Partido Popular, temos claro que nos comprometemos con un código ético moi importante. Primeiro, que se cese ou dimita inmediatamente aquel de que se tivera constancia fideligna dun comportamento inadecuado. Que se informase de calquera investigación judicial, que se aberta a calqueira cargo público do Partido Popular. E, por suposto, que se faga un uso xeitado e austero de todos os medios que as institucións poñen a disposición daquel que leva a cabo unha responsabilidade pública. Ademais de moita máis transparencia no sector público, temos un portal de transparencia que é punteiro, é un exemplo para todas as autonomías de España. De feito, calquera cidadán podeos entrar no portal de transparencia.gal e ver claramente como todos os contratos menores que leva a cabo a Xunta de Galicia, todos están publicados nesa lei. Creo que os cidadáns teñen dereito a saber que se fai cos seus cartos e, dende logo, a Xunta de Galicia este a poñer a disposición dos cidadáns todos os medios para que isto sexa unha realidade. Tiña un montón de manos levantadas. Carmen. Sí, faime gracia, pero porque todas estas cosas que está comentando o representante do Partido Popular deben as de coñecer eles, porque dende logo a cidadanía de Galicia descoñece absolutamente todo isto que está contando. Repito, siguen tendo un problema grave no seu partido
e que ten que creer a ciudadanía con respecto a que ahora que porque estamos en eleccións o vai a levar a cabo. No, convénzanme co seu exemplo e non con opinións e promesas. Convenzan co exemplo. Estos son feitos. O exemplo é todo a multitude de imputados que teñen e que non dimitiron e non se van a ningures e non me faga irme a todas as puntas do Estado porque é escandaloso. Eu estou moi de acordo con respecto ao tema de que as leis teñen que ser participativas e concordo co representante do PSDG. Nós tamén impulsamos por unha parte orzamentos participativos para que a cidadanía inflúa directamente tamén no que son as contas e o que son o reparto das distintas partidas na Xunta de Galicia e vamos a utilizar todas as ferramentas telemáticas que a día de hoxe están tan de vanguarda e que axudan aos cidadáns e cidadanas a participar directamente nestes procesos e tamén creemos que é absolutamente fundamental a participación das leis, non solamente na iniciativa, por eso pedía a palabra. Porque é moi bonito decir que se dá iniciativa á cidadanía cando se ten unha maioría absoluta que é casi unha dictadura da maioría, e o sabe que a xente deste Estado, todos os cidadáns, non hai máis que ver os resultados das eleccións xerais, están fartos das maiorías dictatoriais do Partido Popular, e por iso nós o que imos impulsar é que exista unha lei galega de participación democrática onde sectores como o do mar que precisamente se queixaron de que intentaron colarlles unha lei da acuicultura unha lei de participación propón Carmen as costas que temos que repartir un pouco tempo, pouco tempo. A ver, eu simplemente quero decir que a burla aos cidadáns está cando os cidadáns ven que hai leis que non se cumplen e sobre todo que hai persoas que burlan esa lei. É dicir, caso Gürtel, caso Pokémon, etcétera, etcétera. Pero non só eso, sino que ven que cando unha persona estuvo facendo traballo de executivo, é dicir, nun goberno, e resulta que sale dai e ten un posto naquela empresa que beneficiou. Cantos da Xunta de Galicia ou cantos do PP van pasar aos consellos de administración de ENCE despois deso? Eso é corrupción. É dicir, corrupción é beneficiar con 60 anos a unha empresa que está destrozando o monte de Galicia e darlle cancha e vía libre para seguir facendo negocio. Falamos das famosas portas xiratorias, Juan. Sí, a min gustaríame sinalar tres puntos ahora que estaba, pois escontando a Carmen, a Nini e Javier. Por unha parte, sí que non podo deixar de decir que son moi escéptico coa, decir así, legitimidade que ten o Partido Popular para falar de regeneración democrática. É o único partido que podamos coñecer que está procesado penalmente polo tema dos discos duros do caso Bárcenas. É unha situación esa que parece absolutamente impresentable, pero que hoxe temos nos medios a situación medio de bloqueo que está provocando a presidenta do Congreso da comparecencia do ministro de Economía para explicar o caso Soria. Quer dizer, son casos que están tan enriba da mesa todos os días que permítame que dubide bastante desa legitimación do Partido Popular para falar de calquera clase de legitimación de regeneración democrática. Dúas cousas máis. Creo que é moi importante tratar de non judicializar a vida política, tratar de garantir o máximo posible a independencia do Poder Judicial. E en relación con un asunto que apuntaba Nini, que non é menor, sino que creo que está na base do problema, hai que ir ao sistema educativo para garantir un sistema ético da nosa sociedade que impida que esas situacións vayan adiante por moitas normas que teña. España é un país moi prolífico legislativamente, pero é un país pouco prolífico na aplicación das normas. E iso parte, hoxe que empezamos as clases primaria e infantil, de apostar por unha educación pública de calidade que garante un sistema de valores que non nos leve a este tipo de situacións. Javier. Escoito falar de Madrid, escoito falar de Comunidade Valenciana, eu vou falar de Galicia primeiro, de Galicia despois e de Galicia por última ocasión, porque creo que Galicia é o que nos interesa. E, polo tanto, dicir aquí, realmente, dicir cousas como que unha maioría absoluta, lexítima dos cidadáns é unha dictadura, ese é o problema, que moitos partidos políticos en Galicia e en España non entenden que a vontade dos cidadáns, aínda que non vaya acorde a súa ideoloxía e a súa preferencia, ten que ser respetada sempre. Ten que ser respetada sempre. E se os cidadáns galegos, esos galegos e as galegas deronlle unha maioría absoluta do Partido Popular foi porque é a súa vontade. E creo que todos temos o deber de respetalo. Ese é o primeiro paso para que haxa unha regeneración democrática no noso país. Mentras non se respete a vontade dos galegos cada vez que acudan a votar, os partidos políticos seguirán sendo institucións sobre as cais os cidadáns non crean, porque estaremos pervertindo o que a cidadanía quere.
E iso o Partido Popular nunca o vai a facer. Bueno, eu agardo que todos os que estamos aquí respetemos a vontade democrática dos galegos. Suposto, ¿no? Fago referencia ás declaracións de Carmen Sí, Santos, por para suposto, máis... A ver, Por espera un alusións- segundinho, responde Carmen. Por alusións, efectivamente nos respetamos a legitimidade das Pois non institucións. me parece. Non terxibes as miñas palabras. Eu que quero decir, que era o que eu quería explicar antes, que unha maioría absoluta non é un cheque en branco. Os seus votantes do MAR se lle botaron ás rúas o 28 de febreiro porque fixeron unha lei ás súas espaldas. Non houbo esa lei. Esa lei Porque non se aprobou, Carmen. retiraron No, por a porque presión facemos caso da popular. vontade. Claro, porque facemos porque caso había da unhas vontade. eleccións No, señora. e non llo permitiron. Os seus votantes do MAR estaban escandalizados dunha lei que os perxudicaba enormemente, fixeron as súas costas. Unha cosa é ter Pero se non legitimidade houbo tal lei, democrática. non existe tal Por lei. eso nós Houbo facemos un borrador. unha proposta cando se volva a elaborar un anteproxecto de lei da acuicultura para que podan participar directamente desde o inicio nesa lei. Home, E só saben faltaría. perfectamente que lle fixeron un dano e unha conmoción a xente do MAR e os seus propios votantes. Mini. Vamos a ver. En Boimorto ustedes non tiñan maioría absoluta e en Falo Boimorto de Galicia. con cinco concelleiros ustedes cambiaronlle é dicir, convenceron a un que iba de terceiro na lista do PSDG-PSOE hipotético independiente e fixeron un tamallazo, un leñazo deses co que conseguiron burlar, conseguiron cambiar ustedes o 10% de votos para o seu goberno ilegítimamente. Isto estaba contemplado no pacto antitransfugismo, que además ustedes, ou a legislación, esa que ustedes tanto respetan, trasladou a Loreg dunha maneira, pois eso, que se pode interpretar e logo alá os tribunais. O aforamento da señora Rita Barberá é algo que clama ao ceo. E o aforamento de 7.500 xuíces e fiscais e 2.200 políticos clama ao ceo. Por que? Patente de corso. Por que? É dicir, a ciudadanía Pues hai que dicirlle por que ese Pues mira, tipo de Un cousas. segundo, Javier. Sí. Quería escoitar a Juan, que falou moi pouco. Me gustaría coñecer a súa opinión sobre precisamente os aforamentos. Hai que rematar indiscriminadamente con eles? A ver, eu teño unha opinión moi clara ao respecto e creo que sí. Creo que decir constitucionalmente nos estados democráticos máis avanzados é o xuiz natural, e polo tanto non o xuiz que responde un tema a un aforamento o que ten que xulgar este tipo de conductas. Eu creo que efectivamente hai que introducir mecanismos que traten de ir eliminando os sistemas de aforamento que establecen uns sistemas de blindaxe que creo que non son os que a cidadanía ni a educación que necesitamos, insisto, en potenciar demandan para que teñamos unha sociedade democrática clara, e sincera e avanzada. Javier. É unha mágoa, Juan, porque o aforamento dos políticos, dos xuíces e outros moitos cargos institucionais forma parte dunha legislación estatal que se comprometeu a modificar o Partido Popular de acordo cun acordo con Cidadáns no ámbito estatal aprobado fai apenas nunhas semanas, que votou en contra precisamente ao Partido Socialista. Nós creemos efectivamente que hai que retirar eses aforamentos. O que non consideramos oportuno é que se bloquee constantemente as intentos e as medidas que queremos levar a cabo para que isto se faga e que logo se trate de dar de cara á cidadanía o exemplo de que se quere facer, cando por outro lado se bloquea o desenvolvemento destas medidas. Nós creemos que hai que ser exemplarizante nas cuestións das que falamos. E nós, cada vez que temos que falar de regeneración democrática, non falamos de promesas nin de mensaxes valeiros. Falamos de feitos, de leis e de paquetes legislativos, como que acabo de falar, que se desenvolveu nos últimos 4 anos e que deu pé a que a cidadanía saiba máis do que se fai, 20 segundos para Carmen Santos. poida participar moito máis e poida ter controlado Vamos a ver. a actividade política de Galicia. Con 7 anos de maiorías absolutas nen Galicia Así e con 4 anos de maioría absoluta no Estado, dende logo xa tuvestes tempo de aplicarvos o conto, É de que xa se verdade, aplicou. respeto Estou falando de e feitos. seriedade. Mentira. Falo de feitos. Mentira, tendes Hombre. a sociedade escandalizada, e mentira absolutamente. Mini. De todas maneiras, eu creo que nestes momentos non pode ser un vis a vis con o representante do Partido Popular. Realmente, eu cando falaba de democracia con mayúsculas, estou falando dun sistema que ten que regenerarse a si mesmo. É dicir, eu veño da educación primaria. Aí sí que teño que decirlle a vostede, que non está aquí, decirlle a vostede que pelearon canto puideron para quitar a educación pola cidadanía, porque a educación pola cidadanía era un espacio de discusión e de reflexión dos rapaces sobre problemas e temas que competían a democracia. Si a propia democracia non vela pola súa saúde, e se todos nós non cremos realmente nunha democracia de verdade, o sistema está podre.
e non ten solución, non hai leis que valgan. Con esa mensaxe nos vamos a quedar, porque temos que rematar este debate. Javier Dorado en Radio Vigo, moitas gracias por o Partido Popular. Carmen Santos por En Marea, aquí nos estudios de Radio Galicia, gracias tamén. Moitas grazas. Juan Villoslada polo PSDG-PSOE, moitas gracias, por suposto, por estar aquí con nós. Boas tardes. Xosé Rivas, Mini, moitas gracias polo Bénega. Botamos o peche á ventana de Galicia. Mañá volvemos con máis debate. Nese caso falaremos de servicios públicos, de educación, de sanidade, de dependencia. Eso será mañá.